Bueno, eu creo que é un auténtico placer pois presentar esta obra. Esta obra é unha obra do ano 1968, pero o que presentamos hoxe é unha nova edición en galego, cunha traducción impecable, e presentámola ademais no local e no lugar onde a Corporación Municipal do ano 50, do mes de setembro, tomou, era o punto único do pleno, a decisión de declarala, bueno, pois prácticamente persona non grata por unha novela que calquer persona que lea hoxe, pois vai a ver que eu que como alcalde creo que é un acto que sobre todo quero chamar a atención e pedir que estes feitos no futuro do Carballiño nunca se volvan a repetir. Unha persoa por ter unhas ideas, por expresalas, por manifestalas nun libro, teña que deixar o pobo. Eu creo que, bueno, independentemente do valor literario que recalcarán pois Gonzalo Navaza e os que interveñen no acto, que son os que saben da obra e os que afondarán nela, pois, bueno, eu creo que é un chamamento á concordia, á cordialidade e a un Carballiño de convivencia. Esta terra lonxana cambia todo, cambia todo, cambia. A publicación que xa se fixo no ano 1968 en castelano, ahora facemos en galego a través dos compañeros de traballo de Alejandro Tobar e de Isabel Soto, que foron os que fan a traducción ao galego, e, bueno, eu creo que está máis ambientada todavía, non? Xa tiña, el escribiu moi ben en castelán, pero eu creo que a novela escrita en galego está moi ambientada no espazo, no tempo tamén, e eu penso que vai a ser un éxito. Este está sendo un éxito tamén de vendas tamén nas librarías e eso, e eu penso que lle damos un plus ademais, e de algún xeito hoxe tamén vindo aquí a este lugar, a este espazo tamén honramos tamén a memoria de Mira Sazor, non? A miña presenza aquí pois, ben motivada pola reedición dunha novela que xa se publicara en 1968, é dicir, é unha novela que ten máis de cantos son, botelle o cálculo, casi 50 e tantos anos de antigüidade, e a particularidade que ten é que é a novela que retrata o personaxe de Pepa Loba, que é un personaxe a medio camiño entre o histórico, porque efectivamente existiu, e a lenda, porque é un personaxe a quen se lle atribuíron fazañas que non formaban parte da súa biografía, que son históricas, e tal vez desde hai uns 20 anos ou así, pois é un personaxe reivindicado por certos sectores de sociedade, fundamentalmente pola súa condición feminina, e unha novela que xa tiña 60 anos de antigüidade, pois volve a ser unha novela de actualidade polo que ten de retrato deste personaxe. Do que vou falar é, pois eso, do personaxe de Pepa Loba, da novela de Aurelio Miras, e de outros pequenos detalles, non? É unha presentación de unha novela como... Bastou o seu rabaño, e así como todo cambia, que eu cambie non